Pois aí vai por todos e por ela especial. Mozos que á seitura vides a estas terras a chegar, non olvidéis o fauciño, nin a pedra pra afilar. E estes mozos son moi listos, non solo veía chegar, veñen mirando, mirando, si hai algo onde se arrimar. Creo que isto é o máis importante que podemos celebrar neste octavo Festival de Música Medieval, honrando a señora Jacinta, que fai un ano estaba aquí pasando frío e hoxe está tamén escoitándonos. Están aquí as cantareiras Dina, Blandina, Fiuca, Rogelio da Cebera, tamén para cantar para el. Pero ahora voulle entregar esta placa a Ana como recordo do cariño que lle temos. Bueno, pues... As gracias sobre todo a Foxo, porque a fixo moi, moi feliz nestes últimos anos, que ela encantáballe cantar e o vivía. Creo que donde este estará feliz hoxe por esta homenaxe que lle fai. Moitas gracias. Villas de Viana de Robleda y el Bolo, con sus fortalezas e heredades, tierras e atolfes, coutos e términos e todas as pertenenzas con sus habitantes, desde A vila de Viana doulle a benvida a estas terras onde os seus vasalos se arrodillan ante a súa presencia. Sentímonos protexidos pola súa grandeza e polo Creador que nos mantén a esperanza da vida na terra e no ceo. Excelencia, este ano fomos azotados por moitas pestes que diezmaron a población da contorna desta xurisdicción dende a Veiga e o Bolo, así como esta vila de Viana, os seus lugareños. Por eso suplicamos clemencia ante a súa grandeza co fin de poder prescindir de ofrecerllos tributos. Fágolle saber que todos os mozos desta xurisdicción morreron nas Contendas contra os mouros e as cruzadas á Terra Santa. Nestos anos, os homes mozos houberon de ir á guerra, ao sur de Al-Andalus, non resegando ningún deles a. Pois que aunque sea coxa, quero vir a estar aquí celebrando este homenaje á señora Jacinta, porque era unha compañeira especial que sempre nos recibiu con cariño ela e toda a súa familia. Entón, pois, aunque sea con sacrificio, pois vimos aquí. E todo isto vai por ela. Pois como debe ser, iba a dicir Jacinta, no, acordeime de Jacinta Blandina. E que nos vas a cantar, Blandina, para que cantemos todos? Iso, unha cancionciña da Seitura. Unha cancionciña da Seitura, o que nos gusta a nós a Seitura. Como pois ela era amante tamén desas cousas, pois alí donde estea, que se encontre contenta con isto. Pois claro que sí. Blandina, Blandina de Cotarós, ese forte aplauso para ela, esta nosa memoria viva.